Mañá non haberá clases en toda a provincia de Ourense e en parte das de Lugo e Pontevedra. O motivo, a borrasca Ingrid, agárdase moita neve incluso en cotas baixas. Ademais, volve o aviso mervello na costa por mor do temporal. Rexistráronse refachos de case 150 km por hora, así que compre extremar as precaucións. O Adif rebaixa tamén a velocidade na liña onde se produciu o accidente de Angrois. Son case 30 km da conexión Ourense-Santiago que baixan a 220 km/h. A decisión tómase despois de que os maquinistas alertasen do estado da vía. Este é un momento en que deteñen en Arteixo o pederasta Daniel Vázquez Patiño, un dos fuxitivos máis buscados de España. Durante o arresto intentou acoitelar un dos axentes. Vázquez Patiño estaba en busca de captura por agredir sexualmente unha nena de 10 anos. A cerimonia dos Óscar 2026 terá acento galego. Sirat, de Oliver Laxe, acadou 2 candidaturas. Optará aos Óscar na categoría de mellor película internacional e tamén na de mellor son. Todo unha proeza, segundo recoñeceu o propio director. Boas noites. Galicia xa está preparada para recibir a borrasca Ingrid, que mantén activado o aviso laranxa no litoral por fortes ventos e ondas de ata 7 metros, pero a neve vai ser a gran protagonista ou acadar cotas realmente baixas. A nova borrasca Ingrid mantén en alerta a Galicia con varios avisos no litoral e tamén na montaña por neve en cotas moi baixas. O venres xa estará en riba do norte da Península Ibérica. Que desde aí vai arrastrar moito aire frío en altura, unha masa de aire polar marítima que ven do sur de Groenlandia que vai afectar a Galicia. Os refachos de vento poden superar os 100 km/h e no mar as ondas acadarán ata 7 metros. Isto activou varios avisos. Amarelos por vento no litoral en zonas altas, incluso no norte da provincia de Lugo, no norte da provincia de Coruña, aviso laranxa por vento do sur, onde poden superar os 100 km/h. Pero a protagonista de Ingrid será a neve, con acumulacións de máis de 20 centímetros na montaña e un descenso da cota ata os 400 metros. Já se van ir activando durante a madrugada, esta vindeira madrugada, será en todo o interior de Galicia, amarelo, por acumulacións superiores aos 2 centímetros por encima dos 500-600 metros. Iso non quer dicir que non neve máis abaixo, isto estamos falando de acumulacións, e na montaña vai nevar e as acumulacións será laranxa porque se poden superar os 20 centímetros. A previsión apunta que nevará, sobre todo na tarde e noite do venres, na cidade de Lugo, en case toda a provincia de Ourense, no interior da provincia de Pontevedra, en algunha zona do interior da provincia da Coruña. Non se desbota algunha folerpa en Santiago. Con esta previsión, a Xunta suspendeu as clases e o transporte escolar para mañá en 160 municipios, case todos nas provincias de Ourense e de Lugo, pero tamén no interior de Pontevedra. Andrea. Sí, iso é, máis da metade de Galicia queda mañá sen transporte escolar e sen clases debido a esas intensas nevaradas que se agardan a partir desta madrugada. Concretamente, mañá non vai haber clases en toda a provincia de Ourense, pero tamén en boa parte da provincia de Lugo. Será en 52 concellos, incluída a propia capital lucense. Se falamos da provincia de Pontevedra, ali quedan sen clase 16 concellos, todos eles no interior da provincia, e para maior seguridade, mañá tamén está previsto que se cancelan as actividades no exterior en boa parte da nosa comunidade. A previsión do primeiro gran temporal de neve do ano obriga a suspender as clases e as actividades extraescolares en máis da metade dos concellos galegos. A Xunta activou o protocolo nas zonas que están en alerta laranxa. Non é que haxa un risco extremo, que sería a situación vermella, pero si hai unha situación de potencial riscos non ordinarios que levan a que adoptemos esa decisión de, insisto, por prevención e precaución. Suspéndese a actividade lectiva en toda a provincia de Ourense. Na de Lugo, en 52 concellos, en todos os da montaña, pero tamén na zona sur e no centro da provincia. Tamén se suspenden as clases en 16 concellos do interior de Pontevedra. A primeira hora da tarde informouse aos centros educativos e aos pais e nais afectados. A Xunta enviou unha mensaxe individualizada a 62.000 familias e a 4.000 profesores. As familias se les reciben tamén uns avisos de seguridade a través da Consellería, teñen a súa propia aplicación, e despois o centro reforza esa información contextualizando un poquinho na zona na que están. Tenemos suerte en este caso que puedo quedarme yo mañana y si no, pues con la abuela.
con la abuela se quedaría. Sí. Que estamos recibindo moitas familias que veñen a buscar os materiales dos alumnos para poder preparar esas actividades da próxima semana. Non haberá clase, nin comedor, nin transporte escolar. A medida tómase para evitar riscos para os alumnos e para os profesores, sobre todo nos desplazamentos, ante a previsión de que poida haber complicacións nas estradas pola acumulación de neve. De feito, o dispositivo viario invernal xa está preparado para manter as estradas en condicións en canto empece a nevar. Hai máis de 100 máquinas quitaneves en alerta, Patricia. Sí, o obxectivo é manter limpa toda a rede viaria galega e para iso xa traballan todos os medios do Estado, tamén da Xunta dos concellos. Hai un dispositivo formado por máis de 100 máquinas quitaneves que poden esparcir máis de 20.000 toneladas de sal, todo para que se poida circular pola rede viaria aínda que se cumplan esas previsións de neve. Hai que ter en conta que máis da metade dos concellos de Lugo e de Ourense están por riba dos 700 metros e a situación podería ser complicada tanto dende o 112 como dende a DXT. Recordan que extrememos as precaucións e que só saiamos ás estradas é absolutamente imprescindible. Así poden amencer mañá moitos vehículos. Mesturar auga con alcohol é o mellor xeito de limpar o parabrisas. Nin agua quente, nin facer o que fai moita xente, que rascar, facer un pequeno buratiño e por ese buratiño intentar conducir. Eso é unha temeridade perigosísimo. Mellor din non coller o coche a non ser que sexa estrictamente necesario. Se se fai, consultar o estado das vías, levar o depósito cheo e cadeas ou neumáticos de inverno. Xa o volante... Levar sempre unha boa distancia de seguridade co vehículo que nos precede, conducir nunha marcha o máis larga posible, conducir con máxima suavidade. Procurar evitar freazos bruscos ou aceleróns bruscos. Se vemos que o vehículo pois que perde a adherencia de algunha das rodas, pois é importante manter a calma, seguir con esa velocidade e intentar dirixilo cara a un sitio onde teñamos espacio. Quitaneves como estes están xa preparados para garantir a circulación nas estradas provinciais de Ourense, onde o 40% da rede viaria está por riba dos 700 metros. Hai camións situados por toda a provincia. Desde aquí, desde o Parque Maquinaria, pues, botamos apoio, pasar de forma preventiva para ter as carreteras abertas e, claro, sobre todo, pues, en zonas onde hai máis afluencia de tráfico. Temos un operativo máis ou menos aproximado de 30 equipos mecánicos distribuídos en toda a provincia para atender a maior brevedade posible as incidencias que se poden ocasionar. Un equipo humano formado por unhas 60 personas e despois tamén temos a asistencia a concellos. Xunto a eles, os equipos da Xunta e do Estado que se encargarán de despexar as principais vías de comunicación. Tamén se esperan acumulacións de neve no interior da provincia de Pontevedra, Iván. O interior da provincia de Pontevedra estará en alerta laranxa por neve durante a xornada de mañá. De feito, agárdanse acumulacións de ata 5 centímetros de grosor en zonas por riba dos 600 metros. O día comezará coa cota de neve sobre os 700-800 metros, pero irá baixando ata situarse nos 400 ao final da xornada. Ademais, esta neve virá tamén acompañada por ventos fortes e xélidos. Polo tanto, a precaución é fundamental, sobre todo nas estradas. De feito, recoméndase evitar coller o coche se non é imprescindible. E atención ao aviso que acaba de lanzar a Dirección Xeral de Tráfico. Mañá queda prohibida a circulación pros camións en toda a autoestrada A52 na provincia de Ourense. Tamén en toda a Nacional 525 e na Nacional 120 pola provincia ourensá. Ademais, prohíbese a circulación de camións na Nacional 541 entre Barbantes e Cerdedo, e na AP53 e na AG53 desde Santiago a Dozón. Ese é o mapa das incidencias no interior, pero a situación tamén vai ser complicada no mar. A partir da medianoite no litoral das provincias da Coruña e de Pontevedra, a alerta pasa de laranxa a vermella. Nestas zonas agárdanse ventos fortes e ondas de ata 9 metros de altura. A costa de Lugo mantense en alerta laranxa con ondas que poden acadar os 8 metros. Recoméndase máxima precaución e evitar achegarse á costa. Tamén está activado o plan Inungal ante o risco de inundacións polas enchentes dos ríos. Recoméndase extremar as precaucións e evitar calquera actividade próxima ás contornas fluviais. Precisamente os voluntarios de Protección Civil de Ames tiveron que rescatar un can que quedara atrapado no Tambre ao seu paso pola Ponte Maceira. Pénsase que o animal cruzou por unha pequena ponte que quedou cuberta axiña pola auga, polo que non podía escapar. Estaba asustado, estaba buscando unha salida, en canto lle dimos unha salida, pois
o can moi agradecido. Un temporal este que chega que xa causa problemas tamén no tráfico aéreo. O aeroporto da Coruña anunciou que un voo procedente de Madrid tivo que ser desviado e volver á súa orixe. A capital de España indican que o vento sopraba con refachos de ata 37 nudos en superficie. Dende Alvedro comunican que precisamente Madrid está sendo hoxe o aeroporto alternativo no caso de desvíos. Adif limita a 220 km por hora a velocidade máxima na liña Santiago-Ourense. A reducción da velocidade afecta a 28 km da liña, incluído o punto onde se produciu o accidente de Angrois. Esta decisión de carácter temporal débese a unha alerta por vibracións da que informaron varios maquinistas. Trátase dunha medida de seguridade pola que a velocidade máxima descende dos 300 aos 220 km por hora. Mentres, soben a 45 os falecidos en Adamuz tralo achado de 2 cadáveres máis. A Garda Civil ampliou este xoves o perímetro de procura e os labores abarcaron desde os amasillos de ferro e restos dos coches sinistrados ás zonas contiguas ás vías. Nas batidas e rastrexos, os axentes contan con cans especializados e cun helicóptero. O Servizo de Criminalística da Garda Civil xa concluíu a identificación de 43 dos corpos. ¿Dónde está? Yo no lo veo. Gaña peso a teoría de que o accidente ferroviario de Adamuz se debeu a un fallo na vía do tren. O propio ministro de Transportes apunta nesa dirección. Aínda así aclara que sería un fallo súbito, xurdido na hora anterior ao sinistro. O ministro decántase xa por unha hipótese. Me cuesta mucho creer que pueda ser el tren, que sea la vía. Es posible, ¿no? Sin duda, ¿no? Que detectaron marcas nas rodas do Irio e tamén en varios trens, pero son os que pasaron na hora previa ao accidente. Tiene que ser algo realmente crítico que no ha dado la cara prácticamente hasta el momento del accidente, ¿no? En todo caso, di, non se debe a unha falta de mantemento e o PP pregúntase. ¿Cómo puede descartar que tenga que ver con el mantenimiento de las vías y a la vez decir que no saben lo que ha pasado? Creen que Puente trata de eludir responsabilidades. Muchos españoles están planteando, ostras, cojo el tren. El gobierno ha contribuido a esa sensación de inseguridad, con ese caos. O gremio dos maquinistas tamén lle reclama ao goberno máis investimentos e que se lles faga caso. No se nos tiene en cuenta para tomar decisiones en seguridad. Nos últimos días informaron de máis incidencias e convocaron ademais varias xornadas de folga. Pro ministro detrás só hai cuestións anímicas. Creo que si el sufle emocional baja y todos nos calmamos, pues bueno, podemos llegar a acuerdos razonables. Ataca a los trabajadores. No sé si alguien tiene otro calificativo que no sea miseria moral. O PP pediu a comparecencia urxente de Pedro Sánchez no Congreso, tamén a do presidente de Adif e a do ministro de Transportes, que de momento non contempla dimitir. Las responsabilidades, pues las que sean necesarias, ¿no? Pero no estoy en eso yo. O PP tamén solicita unha auditoría independente sobre o estado de toda a rede de alta velocidade. En Cataluña, maquinistas, Goberno Regional e Renfe achegaron un acordo para restablecer o servizo suspendido tralo accidente ferroviario en Gélida. O Adif trasladou ao Govern o certificado que avala a seguridade de todo o sistema, un documento que exixían os maquinistas. Porén, o acordo non garante que mañá se retome o servizo. A activación non será efectiva ata que se realice unha revisión de todas as liñas por parte de persoal de Renfe, de Adif e dos maquinistas. E hoxe ocorreu un novo accidente ferroviario en Cartaxena, en Murcia. 6 persoas resultaron feridas logo de que un camión cunha grúa que traballaba á beira da liña ferroviaria invadise a vía e golpease o cristal dun dos vagóns. Máis asuntos, os médicos españois anuncian que van á folga e, ademais, de maneira indefinida. A partir do 16 de febreiro pararán unha semana cada mes ata que se atenda a súa demanda de ter un estatuto propio e en protesta contra o borrador que prepara o Ministerio de Sanidade. 2 días antes do inicio da folga, o 14 de febreiro, está convocada unha manifestación. Pesar no socialismo galego pola morte de Antonio Rodríguez, quen foi secretario xeral e presidente do PSDG. Natural da Peroxa, Rodríguez dedicou boa parte da súa vida a representar Ourense nas institucións. Fixo como deputado no Congreso durante a transición e os primeiros anos da democracia. Os seus compañeiros de partido lamentan a perda dun gran referente moral. En Estrasburgo continúan as celebracións polos 40 anos de entrada de España na Unión Europea. 4 décadas en que se produciron moitos cambios, Marcos.
Que tal, Pablo? Remata unha semana de pleno nun xeado Estrasburgo, xa o están vendo. Esta sesión plenaria coincidiu co aniversario do ingreso de España nas comunidades europeas, o 40 aniversario. A visita do Rei esta mesma semana na que reafirmou o compromiso co proxecto europeo, o epílogo para 40 anos de cambios profundos de forma e tamén de fondo. Segundo reflicten os datos, o noso país sufriu neste período unha auténtica transformación no plano político, económico e tamén social. O máis visible son as infraestructuras con investimentos, fíxense, de máis de 30.000 millóns de euros. Tamén unha transformación constante no plano social e unha modernización do agro que veu acompañada nalgún momento de axustes duros. O cambio radical multiplicou a presenza de Galicia en Europa. Vemos agora algúns exemplos. O ingreso na por aquel entón denominada Comunidade Económica Europea trouxe unha transformación económica con máis de 30.000 millóns de euros en fondos, pero tamén social do pobo galego. Que conseguiu Galicia? Pois, sen unha dúbida, os fondos estruturais. As infraestructuras de Galicia non se entenderían sen os fondos europeos. Foi incardinala nun estado de benestar. Foi abrir o mundo, aínda que teñan que emigrar a outro sitio, que vayan dunha forma libre. E foi, a nivel de infraestructuras, crear unhas infraestructuras para comunicarnos co resto do mundo. Para os sectores enfocados na exportación, a vinculación con Europa foi fundamental. Tamén para outros sectores como a pesca ou a gandaría, onde o proceso de entrada no novo mundo foi ao mesmo tempo tan custoso como necesario. Era inviable pensar que explotacións gandeiras con 6, 8 vacas, que eso puidera de alguna maneira manterse no tempo. A nivel social, a transformación foi veloz, converténdonos nunha sociedade posmoderna que deixa de lado os valores materiais para abrazar valores culturais ou mesmo a idea de gozar da vida. En Galicia deuse unha situación moi curiosa, porque casi se pasou dunha sociedade tradicional a unha sociedade posmoderna sin pasar apenas por unha sociedade moderna. Adentrada na posmodernidade, Galicia inicia unha nova década na Unión Europea. Galicia exhibe na Feira Fitur o seu potencial como destino turístico con dúcias de actividades para atraer os viaxeiros que buscan cada vez máis experiencias. Xornada no Expositor de Galicia para desfacer tópicos. A nosa oferta gastronómica é máis que marisco. Xeadas artesanales de Galicia calidade. A un ano do Xacobeo 27, promoción do Camiño de Santiago, sí, pero estrea tamén dunha nova ruta para coñecer mellor a costa galega, o Camiño do Litoral. Presentación oficial hoxe en Fitur de 1.300 kilómetros que a xente poderá facer en 52 etapas, vai non poder facer andando ou tamén en bicicleta. Un menú completo para atraer o turista que busca experiencias e conseguir ademais que elixa Galicia como destino calquera mes do ano. Son máis de 50 presentacións de produtos e destinos turísticos englobados na marca Galicia e desde logo non se pode perder. Desde a cultura estamos facendo moitos traballos para chegar á xente e sobre todo facer que a xente volva, non? A Xunta presenta este venres a súa campaña centrada no lema Galicia Calidade e co foco no Ano Santo e na oferta astronómica. Pero o presidente Alfonso Rueda xa estivo este xoves no IFEMA para apoiar o sector. Tamén en Madrid, o presidente da Xunta inaugurou esta tarde a sede da Oficina Económica de Galicia na capital. María Cheda. Si, a primeira oficina económica de Galicia fora da comunidade autónoma é hoxe unha realidade e ubícase aquí, na Casa de Galicia en Madrid. Esta tarde, durante o acto inaugural, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, explicou que estamos ante unha ferramenta que non só atende ás empresas galegas residentes na capital, senón tamén a aquelas persoas que queiran investir no noso territorio. Alfonso Rueda estivo acompañado da conselleira de Emprego e de Industria, tamén do director da Casa de Galicia e dun bo número de empresarios. Investir en Galicia sempre bo plan, pero agora é moito máis doado. Escoitamos a Alfonso Rueda. A veces, más importante que la ayuda económica, que lo es también, y es nuestra obligación, manejamos recursos públicos y por lo tanto tenemos que ayudar económicamente al que invierte y crea riqueza, a veces mucho más importante es dar certeza en los trámites, en los plazos. Atentos, se van comprar un coche porque hoxe arranca un novo plan de axudas da Xunta que pode ir ata os 4.600 euros por vehículo. Inclúe os coches eléctricos, pero tamén os de baixas emisións.
Nos chegamos cedo, pero outros tamén. José entrou neste concesionario preguntando polo novo plan Renova o teu vehículo. Se dá de baixa un coche vello, este pode saírlle ata 4.000 euros máis barato. Al ir alto no tienes que apartar la vista de la carretera. Siempre me ha gustado tener eléctrico, yo vivo en una casa y es factible ponerlo a cargar. Pero claro, los precios de los eléctricos pues no son todo lo bajos que quisiéramos, entonces con el tema de las ayudas pues te anima a venir a comprarlos. O cliente, digamos, galego sabe que por esta fecha hai algo, entón levamos con rebumbio casi desde finales do 2025 en sala dos clientes que veñan, oye, que sabe desde o plan Renova, tal, quero esperar o plan Renova, porque saben que sole haber. Esta vez son descontos directos, o cliente non ten que adiantar cartos, pero o plan ten un orzamento limitado, 3,5 millóns de euros. Por iso, aquí xa empezaron a tramitar hoxe deceas de peticións que chegaran por anticipado. Hoxe metín 4, nada máis chegar, sí. A miña compañeira meteu 6, non sei, pero son multiplica. Y tendría la ayuda de la Xunta. ¿Qué pasa? Que eso va a durar lo que va a durar un caramelo a la puerta del colegio. Sí, la verdad que sí, es una oportunidad. Bueno, me está dando la información ahora mismo, pero claro que sí. O Goberno Central anunciou que tamén sacará un novo plan de axudas, pero de momento non hai data concreta. Policía detivo en Arteixo un dos fuxitivos máis buscados de España. Fíxense no momento do arresto. Un axente redúceo na azotea dun edificio meicende en Arteixo. Trátase de Daniel Vázquez Patiño. Durante o operativo tentou acoitelar un dos policías. Vázquez Patiño levaba 5 anos fuxido tras agredir sexualmente unha nena de 10 anos. A policía publicou a súa foto alertando que era altamente perigoso. Finalmente, localizárono moi preto da súa localidade natal. Citada a declarar en calidade de investigada a concelleira de Seguridade de Vigo polo accidente mortal dos Altamontes en agosto de 2024. Así o decidiu a maxistrada que leva a instrución deste caso no que perdeu a vida un home de 36 anos nas festas de Matamá. Patricia Rodríguez deberá comparecer o vindeiro 3 de febreiro como xa o fixeran o propietario da atracción e o presidente da Comisión de Festas. O PP e o BNG, partidos da oposición no Concello de Vigo, pediron o seu cesamento xa que hai indicios sólidos de neglixencia. Xa é oficial, Sirat opta o Óscar a mellor película internacional e tamén a mellor son. Trátase de dúas candidaturas históricas para a cinta do galego Oliver Laxe, que recibiu a noticia co seu equipo e con moita emoción. Hoy es un día de celebración, independientemente de lo que pase. Pero vaiaco que acabou pasando. Como non ia estar un ben atento. Chega o anuncio das candidatas a mellor película internacional. Sirat. Que una película así haya llegado aquí tiene muchísimo mérito. E aínda ia caer unha segunda candidatura aos Óscar. And Sirat. Un equipo de 3 mulleres optando a mellor son nos Óscar. Que es muy chulo, ¿no?, poder generar referentes. No sea tan excepcional ver a 3 mujeres ahí nominadas. Estamos haciendo historia siendo el primer equipo femenino. E agora a facer plans á altura. Os meus planes é mañá marchar a Pontevedra, que hai os premios Feroz. E o domingo voume para casa, voume para ali para a Navea de Suarna. Teño 3-4 días antes de volver a marchar. Sí, o sea, para min é importantísimo, non equilíbrame, en fin, son daily. A cerimonia de entrega dos Óscar o 15 de marzo. Acaban de atopar en Indonesia a primeira pintura rupestre da historia, a máis antiga coñecida. Non se decataran ata agora porque van ver que é moi sutil. A imaxe está difuminada baixo outras que se fixeron despois. Hai 67.000 anos, un Homo sapiens usou a chamada técnica do negativo. Colocou a man sobre a pedra desta cova e soprou pigmento arredor. Unha técnica que chega ata os nosos días con xoguetes de nenos como os aerógrafos. Non deixa de ser a mesma idea. Ou en grandes artistas urbanos como pode ser Banksy, que utiliza modelos para as súas composicións. O que demostra este achado é que desde o principio dos tempos ata hoxe o ser humano ten sentido da propia identidade e marca lugares que son importantes para el. Hai algo desde hai case 70.000 anos que nos leva a querer deixar pegada. Feliz noite, ata mañá.